Las jornadas que desde hace 9 años organiza la Dirección de Procesos de Enfermería del Complejo Hospitalario se han convertido ya en todo un referente a nivel nacional. Se presentan como un foro común de los profesionales del área y su objetivo es visibilizar sus iniciativas en el campo de la actividad asistencial, docente e investigadora. Este ano temos o lema que escollemos foi dos coñecementos aos coidados. Os coñecementos, evidentemente, é a base e os coidados da nosa disciplina, co cual parecíanos un dos lemas máis relevantes que podíamos ter. Despois de darlle moitas voltas, que decidimos que este sería o máis importante para o desarrollo da nosa profesión. Os coñecementos témolo na base da nosa teoría e modelo todos os días, que é co que desarrollamos a nosa actividade. El nivel de los ponentes y asistentes va en aumento cada año. Esta edición se celebrará en los días 12 y 13 de este mes.